Axuda a vivir, doa sangue e planta unha árbore. Esa frase ya nos suena gracias a la campaña que cada año ponen en marcha el Centro de Transfusión de Galicia y la Asociación Amigos da Terra. La iniciativa tendrá lugar entre los días 6 y 10 de julio e intenta conseguir un doble objetivo: mejorar la información de los ciudadanos sobre la donación de sangre, así como provocar una especial sensibilidad social a favor de la conservación del medio ambiente. En cualquier caso, Ourense siempre responde. Dende hai xa moitos anos, pois, ten acadado os índices que recomenda a Organización Mundial da Saúde e ademais as cifras falan moito e moi ben do carácter solidario dos seus veciños e veciñas, de tal xeito que vedes que durante o pasado ano 2008 se acadaron preto de 6.000 doazóns na cidade de Ourense, o que supuxo unha cifra de 55 doazóns por 1.000 habitantes ese ano e incrementou a súa taxa de participación nas campañas de doazón de sangue por riba dun 7%, que é unha cifra espectacular, porque cando xa se acadan estes índices é moi difícil continuar incrementándoos, pero agardemos que con campañas como esta, coa colaboración de todos os cidadáns, de colectivos como Amigos da Terra, como Voz Natura, pois continuamos incrementando esa tasa de participación. El lunes y el martes estarán en la calle del Paseo, el miércoles visitarán el barrio do Couto, el jueves el de O Posío y terminarán el viernes en la Carballeira.